Todas as fotografías que integran esta exposición que dende hoxe acolle o Auditorio Rianxeiro foron realizadas pola fotógrafa norteamericana Ruth Matilda Anderson durante unha viaxe de investigación entre os anos 1924 e 1926 por encargo do fundador da prestixiosa Hispanic Society of America, o filántropo hispanista Archer Myrtle Huntington. A exposición é hoxe un tesouro valioso que reflicte fielmente a Galicia da época, da súa xente, das nosas costumes e tamén dos nosos oficios. É fruito dunha expedición que ela fixo a Galicia entre o ano 1924 e 1926. O resultado desa expedición é moito máis amplio que a mostra que aquí estamos vendo, evidentemente, pero é imposible colocar todo, ni sequera unha parte importante desas fotografías nunha sala de exposicións, tiña que ser inmensa. Entón, nese sentido, reiterar ese agradecemento a Hispanic por esta colaboración. Reflexan, evidentemente, a viaxe e os ollos dunha viaxeira, Matilda, que na época de principios do século XX se dedicou a percorrer o país e, coa súa cámara, a tomar imaxe do que ali acontecía. É unha exposición fermosa, non só xa pola cualidade técnica, despois teremos ocasión de, na visita guiada da man da persoa que nos vai guiar, coñecer un pouco máis as características técnicas da exposición, pero tamén, como podemos observar, estamos vendo unhas imaxes dunha Galiza que seguramente xa non volverá, que desapareceu, pero que, sin embargo, eu creo que é recoñecible o país en boa parte destas fotografías. A mostra permanecerá aberta ao público ata o próximo 20 de xullo.